permitiron ao longo da historia un elemento de cohesión social que achegou ao medio rural o fenómeno musical e que, ademais de educar, enriquecía o espírito dun pobo. As bandas de música estaban cheas de sabor da terra. Recedo a traballo do campo e a esperanza dun mañá mellor. Dereita. Ai, meu Deus. Onde estará este sitio? Que... A ver... Xa non funciona o GPS, aquí non hai cobertura. A ver... Merda! Ui, que soy merda! Ui, de verdade que unha ten que facer unhas cousas que eu... Sí? Sí, hola, xefa. Xa cheguei. Vostede dixo que isto estaba cerca de Lalín. Non sabía que era tan difícil chegar, de verdade. Pero xa estou aquí. Non sei que interese pode ter unha banda de música, pero vostede manda. Mire, deixo que creo que acabo de topar a casa do home ese. Chama cando remate. Hasta logo.